sino con intereses particulares dunha industria militar da que formaba parte o exministro Pedro Morenés e que deu lugar a que o propio goberno do Partido Popular durante 2 anos retrasase o inicio da construción das propias fragatas como consecuencia do retraso da licitación definitiva dos pliegos técnicos, pliegos que non se redactaban polo pulso interno que había desde determinados sectores do PP para incorporar determinadas prescripcións técnicas que non eran as inicialmente previstas. Todo isto, por certo, contravindo aproximadamente 15 anos de traballo conxunto por parte do Estado español nun consorcio internacional para a incorporación de determinado material para as fragatas diferente do que pretendía a empresa do exministro Pedro Morenés. Por lo tanto, estamos vendo como o interese particular, o interese de partido, o interese dunha empresa, o interese dun exministro se pon por riba dos intereses xerais, tanto da defensa como da construcción naval como do emprego. Estamos falando, ademais, dunha situación na que, como consecuencia do traballo previo nese consorcio internacional, había investidos por parte do Estado español, firmados polo propio Pedro Morenés, sendo el ministro de Defensa, 16 millóns de euros, co cal suporía, no caso de que esta operación fose para adiante, tirar pola borda ese esforzo en investimento feito polo propio Estado español. E todo isto cunha finalidade, beneficiar a empresa dun ministro. Ben, durante estes 2 anos, en Marea, trouxo en numerosas ocasións, tanto o Parlamento de Galicia como o Congreso dos Diputados, a denuncia da situación do retraso na construción das fragatas que agora mesmo están ocupando a carga naval principal dos astaleiros de Navantia. A resposta que obtuvemos sempre das autoridades do Partido Popular e singularmente de Núñez Feijóo, facendo de bon recadero de Mariano Rajoy cando era presidente do goberno, foi que non se executaban por razóns orzamentarias. Ben, agora sabemos que isto era mentira, que non había nada de realidade nas súas palabras, non había nada de verdade nas súas palabras, e o que Núñez Feijóo estaba facendo era encubrir unha operación de interese privado, de interese particular do exministro popular, no que o propio Ministerio de Defensa se chegou a enfrentar, como foi trascendido nos últimos días nos medios de comunicación, cos servicios técnicos e cos servicios do Exército que levaban tramitado previamente esta cuestión durante os últimos anos. Vimos a un Núñez Feijóo, polo tanto, que se dedicou na Cámara Galega e nas súas declaracións públicas a encubrir unhas prácticas absolutamente rexeitables porque van en contra dos nosos intereses industriais, van en contra do emprego en todo Ferrolterra e, polo tanto, supón supeditar toda a estrategia industrial e de emprego do noso país aos intereses dunha empresa privada dun compañeiro de partido de Núñez Feijóo. Xa estamos fartas, xa está ben deste ninguneo do público, desta supeditación dos intereses xerais aos intereses de partido e ao beneficio das empresas, dos amigos do Partido Popular. Nós non podemos aceptar esta situación e por iso hoxe queremos facer deste o noso argumento principal. O efecto inmediato desta situación, aparte das mentiras e das falsedades e das medias verdades contadas por Núñez Feijóo e por todo o seu equipo, foi que se produciu un retraso de 2 anos na adxudicación dos contratos e, polo tanto, no inicio da construcción naval. Isto que significa? Que entre 2016 e 2018 deixaron de contratarse milleiros de empregos de construcción naval na comarca de Ferrolterra, con grande prexuízo para unha comarca que solamente no ano pasado perdeu 8.800 postos de traballo no sector industrial. Ben, é unha situación absolutamente inaceptable, porque eso supuxo, evidentemente, o sacrificio a moitas familias que dependían de salarios que estaban ligados á construcción naval. E nos preguntamos por que temos que pagar todos e todas, por que singularmente Ferrolterra ten que pagar por uns intentos de presión por parte das empresas ligadas ao Partido Popular na construcción naval. Por que? Queremos respostas. O segundo efecto pernicioso desta situación é a pérdida de competitividade dos nosos astaleiros. Se a adxudicación tivese sido no ano 2016, Navantia tería unha doble condición. En primeiro lugar, ser xa a constructora deses servicios e poder amosar ese encargo como carta de presentación para poder captar novos clientes para a construcción naval. Isto otorgaríalle, e o segundo argumento, unha ventaxa competitiva temporal por estar xa construindo previamente estas fragatas e, polo tanto, poder entregar en plazos máis breves de tempo novos encargos que se foran facendo, porque xa estarían estes outros en proceso de construcción. Ao non ser isto así, temos unha pérdida de competitividade evidente nun sector que compite a nivel mundial.
E, polo tanto, unha vez máis, o xogo de intereses particulares dunha empresa, dun cidadán concreto, un membro do Partido Popular, están prexudicando a competitividade de Navantia no mercado mundial de construción naval no sector militar. Finalmente, existe outro efecto pernicioso que afortunadamente foi laminado, e é que se isto fose para adiante, o investimento de 16 millóns de euros no consorcio internacional do que formaba parte o Estado español se tería todo completamente estragado. Ben, desde Marea queremos denunciar esta situación que nos parece absolutamente inaceptable, nos parece un verdadeiro caso de corrupción institucional, de uso particular das institucións que son de todas e de todos, e que tuvo un efecto moi claro, que foi a pérdida de oportunidades de traballo durante 2 anos a miles de persoas na comarca de Ferrolterra, unha comarca especialmente golpeada pola crise, golpeada pola falta de oportunidades laborais, e as que Pedro Morenés, ca complicidade de Núñez Feijóo, que estuvo defendendo en todo momento nesta Cámara que as cuestións polas que se retrasaban eran orzamentarias e non tenían nada que ver con outras cuestións diferentes, estuveron encubrindo. Agora, polo tanto, sabemos cal é a verdade e, polo tanto, exiximos responsabilidades. Agora queremos saber que explicacións vai dar Núñez Feijóo ante esta situación. Queremos saber como vai encubrir agora ao goberno de Rajoy e particularmente a actuación de Pedro Morenés e da súa empresa. En segundo lugar, queremos que se disculpen cos miles de traballadores e traballadoras que non puideron traballar durante os anos 2016 e 2017 por esta razón. Queremos que nos digan como van a mellorar e como van a recuperar a competitividade perdida durante estes 2 anos. E queremos, desde logo, tamén emplazar directamente a Rei Varela, flamante candidato na cidade de Ferrol, que lles explique os ferroláns e as ferrolás por que o seu partido fixo isto e que resposta lle vai dar aos traballadores e traballadoras que non puideron traballar durante estes 2 anos, si esa é a alternativa que ten o Partido Popular para Ferrolterra. Tamén lle pediremos á defensa que estudie as accións legais e incluso o penais que pudese haber contra os responsables deste retraso, se que houvese lugar a elas. Ben, pensamos que esta situación de denuncia quedaría incompleta se desde Marea non actuásemos con responsabilidade ofrecendo unha alternativa. Saben que a nosa función como oposición é fiscalizar o traballo do goberno e denunciar os abusos de poder. Ben, é o que estamos facendo. Pero, ademais, como forza de proposición, como alternativa política en Galicia, temos o deber de ofrecer solucións e deso tamén lles vimos a falar hoxe e para iso lle cedo a palabra ao meu compañero Pancho Casal. Hola, bo día. Bueno, realmente é terrible esta pérdida de oportunidade. 2 anos e medio perdidos en un sector que ten unhas posibilidades económicas neste momento a nivel internacional. Pero, ademais, é que as consecuencias van máis alá. O retraso de 2 anos no plan das F-110 implicou tamén un retraso no plan industrial de Navantia. Entón, registramos en paralelo a esta denuncia propostas non de lei para instar a que se desenvolva de maneira inmediata o plan industrial do asteleiro de futuro en Navantia con unha dotación orzamentaria suficiente. Despois que a renovación das plantillas, porque a denostación das empresas públicas que fixo o Goberno Popular durante moitos anos leva a que a xente pense que Navantia segue a ser, digamos, un pozo sen fondo de fondos públicos que non é competitiva, cando isto é mentira. A realidade é que, sobre todo na industria naval, porque naval militar, porque na civil, como sabedes, tivemos moitos anos en que non se podían construir barcos civis nos astilleros, sobre todo no de Fene, levou a que se concentraran en esa tecnoloxía que despois, evidentemente, ten unha aplicación tamén en barcos, en buques de alto valor engadido para a industria civil. Por elo, é imprescindible recuperar o tempo, é imprescindible aprobar o antes posible este plan industrial con financiamento suficiente. Tamén xa digo, aproveitar a experiencia actual, tendo en conta que a inmensa maioría do persoal máis cualificado ten máis de 55 anos, hai que facer unha planificación para que a saída e a entrada, que exiximos que sea como mínimo en un número similar de traballadores, teña un plan, un tempo para poder facer esta transición de coñecemento. Non sei se o coñeceredes, pero, vamos, por exemplo, os barcos
os barcos que se venderon no seu día a Australia están considerados pola industria naval militar como os máis tecnolóxicamente desenvoltos da industria mundial. Están gañando en todas as comparativas con fábricas de Dinamarca, de Noruega, de Estados Unidos. Entón, isto non o podemos perder. Toda a enxeñería, todo o bagaxe profesional que hai ali en Navantia, Ferrol e Fene, hai que aproveitalo. O sea que non se pode dar un ERE para presubilar a maioría, en concreto se está falando en torno a 500 traballadores, sin dar un tempo de transición. As novas generacións que se podrían incorporar teñen unha boa formación técnica, pero todo ese bagaxe tecnolóxico hai que dar tempo a que se xa transmitido. Depois, por outra parte, un asunto fundamental é rematar dunha vez o estudo de impacto medioambiental para o dique seco de Navantia en Caranza. É un elemento absolutamente fundamental para dar viabilidade ao plan industrial e que para facer que isto xa, máis que un asteleiro, sexa unha factoría de barcos. Por exemplo, se está a desenvolver a nivel internacional unha enorme, desenvolvemento de produción de barcos para transporte de pasaxeiros, o sea, cruceiros. Estamos desaproveitando esas posibilidades. O mesmo ca situación actual de Navantia Fene, que a situación é que se están facendo jackets para a industria eólica, pero que se está facendo fundamentalmente alquilar terreo, 1 millón de metros cuadrados, para ensamblar estruturas con unha aportación de persoal propio de Navantia absolutamente irrelevante, prácticamente en labores asistenciais, o sea, non se desenvolve tecnoloxía propia, a eólica marina, tanto fixa como flotante, é un sector de absoluto futuro, e Navantia tiña que ter, como ten capacidade tecnolóxica para facelo, tecnoloxía propia e non depender de terceros. E, por último, para que todo isto realmente teña un control desde o Parlamento de Galicia e do Goberno de Galicia, plantexamos tamén que a Xunta de Galicia exixa dunha vez, como recoñece a autonomía, o Estatuto de Autonomía, a presencia no Consello de Administración de Navantia. É fundamental para que non nos pase o que nos está a pasar continuamente na Comisión de Industria cando facemos preguntas deste tipo. Non saben, non contestan, porque non teñen presencia nos órganos de decisión. Non saben que pasa co plan industrial, non saben que pasa co plan de financiamento. O Goberno da Xunta, xa digo, por as competencias que lle otorga o Estatuto de Autonomía, ten dereito a estar presente nos consellos de administración daquelas empresas públicas estratégicas no noso país. Non entendemos que a Xunta de Galicia, xa digo, non este presente no Consello de Navantia e pensamos que é imprescindible. Imprescindible porque xogámonos miles e miles de postos de traballo. Ademais, con unha sinerxia con outras industrias fundamentais, como a aeronáutica e moitas outras, a do automóvil, etc. A tecnoloxía de altísimo nivel que se desenvolve en Navantia, Fene e Ferrol abriría a posibilidade de ser punteiros tamén en moitas outras actividades. E o contrato das fragatas F-110, que é un contrato para 10 anos, son 7.000 postos de traballo durante 10 anos. O sea, comparado, por exemplo, o que comentaba Luís, que no último ano perdemos 8.800 empregos no sector industrial, 50.000 desde o ano 2009, pois deixa claro que esta aposta é absolutamente decisiva. E nada máis, se queres alguna pregunta. Claro, para poder saber cal podría ser o alcance desas responsabilidades, teríamos que ter acceso a unha información da que de momento ainda non dispoñemos. Pero fágase cargo de que un retraso de 2 anos na execución dun proxecto que este aprobado dá lugar a unha pérdida de expectativas, pero dá lugar tamén a que, se hai firmados determinados contratos que acompañan o contrato principal, puide haber, poñemos por caso, cláusulas que sufrisen penalizacións, cláusulas de penalización económica por non inicio da obra en plazo,
prazo ou por non finalización determinada en un determinado momento. E se eso realmente foi así, e se eso sucedeu, pois o normal é que a entidade ou o grupo de persoas que ocasionasen ese tipo de retraso teñan que render contas. Teñan que render contas porque están nos causando un prexuízo, e un prexuízo que é medible, incluso económicamente. Pasa que, claro, de momento non temos acceso a esa información, por eso lle pedimos e lle pediremos a quen ten acceso completo a esa información que tome as accións que señan oportunas. Nós non somos o Goberno de España e, polo tanto, non temos acceso a un material que, por outra parte, ao ser material concernente ao Ministerio de Defensa, está a veces sometido a un maior índice de secreto que o resto dos documentos técnicos e, polo tanto, polo que nos lle pedimos a quen ten capacidade de investigar o que pasou e de saber cal pode ser o recorrido incluso económico do que se perdeu aí durante estes 2 anos, que fagan valer todas as accións legais que esteñan da súa man, porque cando un funcionario incorre nun retardo malicioso dunha tramitación dun procedemento, é unha conducta que pode ser ou ben de obxecto dunha infracción disciplinaria, sancionable a nivel disciplinario, ou ben incluso sancionable a nivel penal. Nos os datos concretos descoñecémolos, pero pedimos que quen ten acceso a esa información que investigue, porque é unha burla que pasase todo isto, que se deixase de empregar a máis de 7.000 traballadores durante 2 anos simplemente para que unha empresa obteña un beneficio particular. E entonces, eso ten que ter responsabilidades. Non pode ser simplemente que agora denunciemos cando xa ni siquiera ese goberno está gobernando. É dicir, eso significaría na práctica que todo ese entramado institucionalmente corrupto, e decimos institucionalmente corrupto porque utilizar as institucións de forma diferente àquelo para o que están previstas. As institucións non están para retrasar un contrato para que unha empresa poda alterar nada máis e nada menos ou pretender que non se execute nada máis e nada menos que todo un convenio e que todo un traballo concertado durante máis de 15 anos dos que formaba parte do Estado español. Non está para eso. E non estamos tampouco para deixar de traballar 2 anos para que un señor poda colocar os seus misiles nunha fragata, que foi o que pasou. Entonces, nos queremos que se depuren responsabilidades máis aladas políticas, porque os responsables políticos xa non están gobernando. Por lo tanto, nos interesa que se de todo isto se prexudicou o propio erario público, algo que a día de hoxe descoñecemos porque non temos acceso a esa información, pois que os responsables paguen por aquel prexuízo ao erario público. Por que non? Se houve un retraso de 2 anos e iso ocasionou penalizacións económicas, por que non lle vimos a pedir aos responsables desas penalizacións que devolvan ese diñeiro? Témolo que pagar todos? Non. Pois eso é unha das cousas que nos, por exemplo, pedimos e demandaremos diante das instancias que teñen competencias para facelo. Bueno, hai un dato moi concreto. Non sei se tedes a información, o Goberno de Australia licitou a finais do 2017 a construción de 9 fragatas por un importe total de máis de 20.000 millóns, en concreto 22.200 millóns de euros. Navantia era o socio prioritario porque xa había construído as anteriores, basadas nas F-100, había construído os buques de asalto anfibio. En maio de 2018, Navantia seguía contra asteleiros italianos e británicos en primeira posición. Bueno, pois en xullo de 2018, Navantia perdeu ese contrato. Tivo isto algo que ver con que se retrasara 2 anos a fabricación das F-110? Pois non o sabemos, pero é moi probable. É moi probable porque os outros 2 asteleiros os tiñan en proxectos. Se Navantia podera ofrecer, xa, por exemplo, a primeira fragata navegando, facendo probas de todo tipo, pois probablemente os 22.000 millóns de euros que se di pronto, é o 40% do PIB de Galicia. A mellor se estarían fabricando agora en Ferrol. Dai, realmente, xa digo, non o podemos afirmar, pero é que todos os datos decían que Navantia era o contratista principal mellor posicionado. Claro, me imagino que cando un goberno ve estas cousas, que un proxecto que estaba rematado e que por querer cambiar os misiles que van, que é a parte fundamental das fragatas, e se quere cambiar esperando unha nova tecnoloxía que nin siquiera estaba desenvolta da empresa da que foi presidente o señor Morenés, pois me imagino que lle entran dúbidas a un goberno de unha decisión tan estratégica que depende, digamos, a súa defensa para os próximos 20 anos. É que hai unha cousa que non sei se explicamos ben, pero ten que quedar moi clara, e é que a nivel de competitividade mundial con este sector é moi importante que unha empresa xa estea construindo
con relación a aquilo que se quere ofertar. Por iso era tan importante que cando se adxudicou o contrato en Australia, Navantia xa estuvese no proceso de fabricación. Eso forma parte como do currículum, como da carta de presentación. E iso foi algo que perdeu Navantia. Navantia podía ter eso dentro da súa carteira curricular e perdeu-no precisamente por un interés particular que nada tiña que ver co, ca capacidade industrial de Navantia e ca súa capacidade tecnolóxica. Por lo tanto, queremos deixar eso tamén moi claro, porque a pérdida de oportunidade aquí pudo ser, como explica Pancho Casal, multimillonaria. E, ademais, digamos, a nivel de escala, o negocio, en todo caso, que iba a facer o señor Morenés e a súa compañía era irrelevante con respecto ao proxecto global. Entón, que un señor membro do goberno perda a súa empresa unos centos de millóns de euros, que era así, podemos perder contratos por valor de, en este caso, por valor de 22.200 millóns de euros. Eu non entendo como esta noticia non abriu todos os telediarios deste país, porque é verdadeiramente asombroso. Mire, o artigo 128 da Constitución está vixente. Gustaríame saber se esa grande teórica do dereito constitucional que fixo esas declaracións era consciente de que forma parte do constitucionalismo vixente. Evidentemente non é comunismo, evidentemente trátase de actuar en pro do interese xeral e me gustaría preguntarlle tamén á ministra, neste caso, se considerou logo comunismo os máis de 50.000 millóns de euros que saliron das arcas públicas para rescatar a banca, porque o fenómeno é parecido, cunha diferencia, con dúas diferencias. A primeira diferencia, que deses 50.000 millóns de euros nós non vamos a recuperar xa nunca máis 36.000 millóns de euros. E isto recoñeceu o gobernador do Banco de España e o noutrora ministro Luís de Guindos. E aquí non pasou nada. 36.000 millóns de euros a fondo perdidos á banca. E, en segundo lugar, que aquí a intervención de Alcoa tería como finalidade o mantemento do emprego industrial e a xeración dun produto que despois se pon no mercado, de tal maneira que Alcoa pasaría a ser unha empresa pública. Empresa pública é igual a comunismo? Home, queremos informarlle á ministra de que existe a SEPI, que é a Sociedade Española de Participacións Industriais, onde se engloba tamén a participación do propio Estado en empresas que, por esa razón, en función da porcentaxe de participación, teñen a consideración de empresas públicas e polo seu réxime xurídico. Por lo tanto, menos frivolizar, señora ministra, menos frivolizar cas propostas que poden dar solucións ao emprego industrial do noso país e máis poñer en riba da mesa solucións. E para nós esa é unha das solucións, porque o prevé o marco constitucional. Por certo, con unha cantidade moitísimo máis económica que o rescate á banca. E ademais hai un tema moi importante que incide na estrategia, porque xa non son os 400 postos de traballo da Alcoa Coruña, é que a industria do aluminio en Galicia é potentísima. É unha das poucas industrias que ten todo o ciclo pechado. O sea, se produce alúmina, se produce o aluminio primario, despois se transforma nas empresas de extrusión que empregan o nome de Manuel Marchena como novo presidente do Tribunal Supremo. Parece que o Partido Popular e o Partido Socialista, o señor Pedro Sánchez e o señor Pablo Casado, non acaban de entender o que está pasando no Estado español e non acaban de entender o malestar que existe polas inxerencias políticas no Poder Judicial, non acaban de entender a repercusión social que tuvo a sentencia do Tribunal Supremo o acordo de sala da semana pasada e, polo tanto, non acaban de entender o difícil que é para o conxunto da cidadanía asumir que, aínda non estando propostos os 20 membros do Consello Xeral do Poder Judicial, estes xa teñen a indicación de a quen teñen que votar para presidente. Eso é algo que é absolutamente inaceptable, porque deixa os novos vocais do Consello Xeral do Poder Judicial como simples brazos de madeira dos partidos políticos que agora están aquí dicindo, sin que tan siquiera trascenderan cal van ser os nomes dos novos vocais do Consello Xeral do Poder Judicial, sin que houvese aínda tan siquiera un acordo parlamentario nese sentido, porque non o houbo, porque aínda non se debateu isto no Congreso dos Diputados, deixando todo isto nunha farsa, nun papel mollado, que desde logo dá sensación unha cousa, e que o PP e o PSOE non se enteran do que está pasando na calle, ca percepción que hai da politización do Poder Judicial. Por suposto, é unha das cuestións que habería que incluir tamén nunha reforma constitucional.
Que, por certo, que o PP e o PSOE anuncian quen vai ser o presidente do Consello Xeral do Poder Judicial non está recollido na Constitución, esa é outra cousa.